A Consellería de Sanidade propón cubrir o servizo de atención primaria dos sábados pola mañá con persoal médico voluntario. Os sindicatos están abertos a negociar, pero piden que se estenda a todas as categorías sanitarias. O Sergas propón facer un chamamento aos médicos de familia, especialistas en atención primaria e pediatras que queiran traballar os sábados pola mañá para cubrir o servizo en todas as áreas sanitarias. Traballaríase con esa listaxe de voluntarios e só no caso de que non cheguen asignarían obrigatoriamente esa quenda. Se non consigues voluntarios, a obriga é asegurar a asistencia. Entonces, en ese caso sí que tenemos que facer. Non o digo eu, dice a lei. A esa intención é conseguir que toda a persoa que traballe esos sábados pola mañá o faga de forma voluntaria. Compensarían as horas en sábado pola mañá como as de garda, así que ofrecen 196 euros por esas 7 horas de quenda. Os sindicatos piden, en primeiro lugar, que se protexa o acordo das 35 horas semanais para todo o persoal do Sergas. Un plan de recursos humanos en atención primaria que cubra todo isto. Si hai que cubrir los sábados, pues tendré otra forma de retribuirte sin ser económicamente para que tú hagas las 35 horas. E piden que a voluntariedade se negocie para todas as categorías implicadas, non só para os médicos. Levarán as súas reivindicacións a unha protesta na Consellería este venres.